segundo a última información que manexamos, sabemos que a bordo do barco hai un galego, son en total 14 cidadáns españois, 13 deles pasaxeros e un tripulante, e un dos cidadáns é galego. Ata onde nós temos información, confirmada onte á tarde, todos eles en este momento se atopan sans, non presentaron ninguna clase de síntoma. Polo demais, as medidas que se aplican para o control e a prevención do contagio nestes casos van dirixidas fundamentalmente ao control ambiental, é dicir, o manexo da limpeza e desinfección e evitar que haxa roedores no barco, que posiblemente xa non nos haxa, pero iso terán que valoralo os que realicen a investigación epidemiolóxica, e a limitar a distancia, aumentar a distancia social entre os pasaxeiros, os que se recomenda permanecer no camarote o maior tempo posible. Con todo, hai que ter en conta que no caso deste virus a transmisión a persoa, aínda que é posible, está documentada, considérase pouco probable, polo cal o risco síguese considerando baixo ou moderado.